Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequeños. Adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. A taberna Os Velés, o centro de Monelos, onde os mestres cantadores Pascual Canosa, Vences e Pepe Repolo gardan un gran tesouro. O primeiro capítulo desta aventura, o esplendor musical na Coruña dos anos 50. Los que quieran escucharme, los que quieran escucharme, presten todos atención. Este mundo está perdido, este mundo está perdido. A finais dos anos 40, a Coruña, en apariencia, recuperara a alegría tras os días tristes da fin da República e da Guerra Civil. Cantábase en todos os currunchos. Tríos ou cuartetos amenizaban bares e terrazas. Non existía ningún barrio sen a súa pista de baile. Para atender a tanta demanda, nacen nese tempo grandes orquestras como Satélites. Entre os novos vocalistas ascendía, imparable, a sona dun rapaz da Silva, Pucho Boedo. Tibera que traballar dende moi novo, fora axudante de botica e vernizador, mas dende sempre coñecera a súa vocación. Verai as palabras de Tonino López Neira, un gran amigo da infancia. De chaval o comparaba con Carlos Gardel, porque lle pegaba moi ben aos tangos, iba ao cine París e se papaba a sesión continua desde que entraba hasta que botaban fora. Para mí nos tangos era maravilloso, pero nos boleros non se quedaba atrás. En realidad, cantaba o que lle botaran, A mí me gustaba máis no tango. Sobre todo aquel que tiña de da morte de Chessman, que era un tango moi bonito, o cantaba con un sentimiento enorme, salía do corazón. Era un tangazo. Como decía? Ya son las 10. Suena el reloj, un paso doy, oh Dios, mi Dios, pero non me acordo de máis letra. Ya son las 10, suena el reloj, un paso doy, voy a mi Dios, con mi dolor. Aquí tiñamos un equipo de fútbol que le chamaban o Numancia. Se fixo o equipo máis ben para entrar nun campeonato que organizou o Frente de Juventudes. E chegamos un día a facer unha reclamación porque nos quitaron puntos que non tiñan por que sacalos. E fomos ás oficinas do Frente de Juventudes, sabimos correr a Boedo, bum, va pa fora. Detrás fomos nós, pero polo xardín non sabíamos onde estaba. Cando chegamos a xunta del, recibimos sopapos, debíamos de ser 4 ou 5 contra 20, a Pucho lle clavaron unha navalla así no muslo e hasta que quedou sin forzas estuvo repartindo castañas, Pucho non paraba de cambiar de formación. Era un vocalista disputado por todas as orquestras. Cantou na Ubierna, na Orquestra Mayo, na Oriente, na Espallán, na Radio City. Tanta era a súa sona que ata mesmo se creou unha formación que levaba o seu nome, Pucho Boedo e sus trovadores. Tiña 20 poucos anos, pero tra os seus sorrisos xa había dor dabondo para sentir como un crooner. Sempre dicía que non precisaba carné de identidade, todo o mundo coñecía, mas el case non coñecera o seu pai, José Boedo, sindicalista, asasinado tra o golpe militar do 36, cando o rapaz tiña 9 anos. Estamos no polígono da Grela, na estrada da Coruña que vai cara a Fisterra. Neste polígono industrial, alá no fondo, na gasolineira, foi onde estaba ubicado o lugar da Ramalleira, onde naceu Pucho Boedo. Evidentemente, cambiou moito esa xeografía urbana. Mais avanzamos por este caleixón, podemos reencontrarnos coa aldea onde naceu Pucho. Co lugar da Silva. Estamos avanzando pola Venela, é un salto dimensional. De súpeto, atopámonos cunha aldea coruñesa dos anos 50 e mesmo atopamos a casa onde naceu o noso Puchiño. Esta foi a casa. Aquí naceu e despois de pequichiño marchou vivir á zona da Ramalleira. Imos seguir subindo pola Venela arriba para reencontrarnos cos seus antigos veciños da infancia. Que tal, Julia? Hola, ben. Que tal?
Usted es Julia, non? Sí. Entonces usted é Jaime. E logo por que tira buzos? Porque tiña o pelo moi largo e sempre rizo. E que tal era de pequeno? Bueno, era como todos os nenos, bons, malos, unhas veces ben, outras veces mal, pero era mellor, máis ben bon. Dixéronme que era moi pelexón, pero que defendía sempre sí, rapaces. Sí, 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 sí. Non tiño bastante, sí. E xa cantaba de pequeniño? Sí, verdad, que non cantaba. A afección que tuve toda a vida era cantar. A primeira vez que cantou foi aí, nun palco, dous barriles, un tableiro. Sí, mas se fazia un tableiro. Cunha orquesta rumba, non era? E veu cos trovadores, Veu cos trovadores, e depois foi cando viñera cos trovadores, con aquel famoso negro, aquel que era tanto éxito na Coruña. O Dandi Deva, non? O Dandi Deva, non? Era aí, foi unha novedade aquí na Coruña. Que tal, señora? A primeira vez que atuou. Moi ben. E este balazo é Pocho Moedo? Bueno, dese neno. Fale alto que non lle escoito. Desde neno. Pois daquela baixi. Ah, que tal era Puchiño? Moi bo. Sí? Ele é mala nai, é o pai, é os hermanos, é tudo. Pois baixi. A velo. E a nai, antaí o xabrón a vender por aquí pola Silva adiante. E o pai tamén o mataron. E mataron varios hermanos. E por que os mataron? A pola guerra que había por aquí. Justicia de los hombres, manchada de rencor, angustia de mi vida, oprime el corazón. Oh jueces de la tierra, a muerte igual que yo, proceso de los cielos. A fronte da batalla está lonxe, pero na Coruña, a cidade galega onde maior importancia tivera o movemento obreiro na República, avanza a represión. Paseos e mortos nos camiños. Entre eles, dous sindicalistas, un pai e un fillo, os Boedo. José Boedo, dirixente do Sindicato de Canteiros e fundador do Ateneo El Resplandor en el Abismo de la Silva, e o seu fillo José Antonio, anarquista, dirixente do Sindicato de Albanéis. O outro irmán, Manuel, ten que esconderse para salvar a vida. Velaí posa coa súa nai, María, e co pequeno da familia, o neno dos tirabuzones, Pucho Boedo. Cando acabou a guerra, empezou no 36, terminou no 39, se non me equivoco, debeu de ser no 40, 41, no, tuvo que ser no 39, cando o Román andaba escapado, e claro, pois veu o Guardia Civil e dice, toma, neno, toma 5 duros, compra caramelos, compra o que queiras, pero tens que dicirme onde está teu irmán. E mirou para el, mirou para a xente que estaba mirando para el, colleu os 5 pesos, rompeu nos e os tirou no suelo. Lle custou un sopapo do Guardia Civil que lle pegou a un neno que tendría daquela, pois, 11 anos ou 10. Manuel Boedo conseguiu fuxir nun pesqueiro cara a Francia. O seu irmán, José Antonio, non tivo tanta sorte. O libreiro e pintor Antón Patiño, afincado en Vigo, volve por primeira vez, 6 décadas despois, o lugar onde viviu unha das experiencias máis duras da súa infancia. Así que foi aquí, no Portiño, onde intentaron fuxir eses republicanos, entre eles o irmán de Pucho Boedo, José Antonio. Sí, señor. José Antonio Boedo, que era o responsable da CNT na Coruña en aqueles tempos, fai hoxe, pois, 65 anos daquel acontecer que me produce un fondo penar. Estaban xa estes buques ao resguardo das illas estas do Portiño e estaban os cerca de 200 personas escondidas, fuxidos, que pretendían embarcar nunha lanchas que tiñamos ali. E en ese momento en que está embarcando toda a xente, aparecen os soldados do monte de San Pedro, de Bisma, da batería de costa, aquí do monte de San Pedro, empezaron o grito de «Viva España!». E ao momento empezan a descerrar tiros dun sitio e de outro. Alguna xente mataron porque dispararon o tuntún dentro da noite aquela. O José Antonio Boedo pôde fuxir polas rocas totalmente destrozado. Que pasou? Como foi que o colleron? E depois colleron máis tarde porque este, contra a recomendación, que moitas veces lle dicía meu pai, mira que a xente anda dicindo que estás por aquí. E se estás por aquí é que te ven durante a noite, cando ti sales,
tamén durante a noite. Entón, rodearon a casa da Rita Canosa, e, claro, con baixo amenazas, ou a queimar a casa, con todos dentro, pois, para que non pasara aquilo, e non se fixara ningún disparo, o José Antonio Boedo entregouse aos falangistas, e lle fixaron un consejo de guerra sumarísimo, como dicir, un asesinato a través de papeles, e o fusilaron no campo da Rata. Aqueles feitos tremendos do ano 36 e seguintes, creo que de algún xeito que ten que ver co seu xeito de, co seu maneira de cantar, non? Con esa fondura que saen, que se manifesta en moitas das súas cancións, non? É como si a voz de Pucho tivese memoria. É unha grande voz, pero ademais unha voz que ten moitas voces dentro, non? Por iso resulta tan emotiva, non? O entorno do Portiño, augas tinxidas de dor. Por ese mesmo mar, Pucho, o pequeno dos Boedo, atoparía a chave dun novo mundo. Todos me bailan contento, se divierten como hermano. Soy guajiro monte adentro, si en el campo yo nací y a la ciudad me trajeron. Aquí fue donde me dieron el ritmo que hoy traigo aquí. Yo soy el son. No ano 54, os Satélites, a formación coruñesa máis famosa do momento, é contratada para actuar en Venezuela. Por primeira vez, unha orquestra galega vai tocar no novo continente. Como reforzo, deciden que lles acompañe nesta gran aventura o propio Pucho Boedo. Álvaro Pita, compañeiro e rival artístico de Pucho, eran os dous vocalistas, no quiosco Alfonso da Coruña lembra a gran viaxe. Había un home un día sentado aquí como cliente e empezou a falar con nós si nos interesaría ir a Venezuela. Dixemos que sí, que por suposto que é que nos, quen nos patrocinaba o viaxe e todo isto, é que nos levaba, era o Lar Gallego, que entonces non había o Centro Gallego. Fomos ali engañados, porque nos creímos que había contratos, que había nada, non había contratos. O que era un home, era un vivo, e como el tiña un mesón ali, un galego listo, non? Cando chegamos ali non tiñemos máis que actuacións para poder pagar o pasaxe de contrato nada. Faustino, sei que traes viño da casa, non? Tras case un ano, os Satélites regresan a Galicia. A aventura foi dura, pero aprenderon ben. Traen o campo da festa o poder do trópico, moito antes de que en Nova York se inventase a palabra salsa. Pucho non os acompaña. Aínda quedará un tempo no Caribe, actuando como cantante solista. Viaxamos agora ata San Pedro de Nós, o encontro de Faustino Núñez, un antigo emigrante que contemplou asombrado o seu triunfo en Caracas. Alí pasou moitas noites desvelado, escoitando pola radio as retransmisións dos concertos do seu curmán, Pucho Boedo. Tiña unhas actuacións moi boas e unhas cancións que cantaban que eran adaptadas á calidad del. Pero eu despois iba pola mañán para traballar, traballaba na Compañía Nacional de Teléfonos, e cando eu ia para traballar, ela ainda viña de traballar, entón eu un día se me dou por regañarlle un pouco, e digo, Pucho, pero como ves, terminaxe esas dúas, e como ves a esta hora, dice, é que o meu traballo non é como o teu, ti... Dan as seis, saliches de traballar e te vas para casa, pero eu teño que atender a outras, que teño que atender a súas simpatizantes. E para honrar a Pucho Boedo, ese rapaz da Ramalleira, ese rapaz da Silva, temos os grandes gaiteiros da Agra d'Orzán. Todos os anos, polo mes de setembro, o entorno da estatua do Kruner énchese de admiradores sinceros. É o día de Pucho Boedo,
una celebración humilde pero cargada de emoción, organizada por el programa A Tropa da Tralla de Radio Coruña. Comienza este noveno día de Pucho Boedo. Vamos al escenario a rapazas da Silva. Al escenario, rápidamente, todas vos. Non ser malas, como era Pucho Boedo de pequeniño. Guapo, bueno, honrado, trabajador, estudiante. Empezou a cantar nas orquestas polas festas. Na da Silva sempre. Que era moi salao. Que bailaba moi ben. Cantaba moi ben. E que as nenas andábamos todas locas por ele. Por ele, que xogaba con nós. Ele era un home de bandera. Moi guapo. Eu conocí no de 16 años, cando viña a cantar a Puente Ceso. E que estaban? Ainda bailou algunha vez comigo. Oh, eu nací e fixen a primeira comunión o mesmo día que fixo ele. Pero non bata a mano no peito. Como homem, era máis guapo. Tinha outra categoria que tiñamos nós. Era moi bom, como artista. Que é noso. Mucho guapo, cachón. A ver, mandai un bico aí. Queren decir algo máis? Un beso para él. Pucho, elegante, de boa planta, como corresponde a un crúner, sempre tivo sona de ser un gran conquistador. Xusto sobre ese particular, comezamos a conversa coa persoa máis interesada no tema, Xulia, a súa muller. Pero era verdade que tiña esa fama de conquistador e que vían todas as rapazas detrás del? Bueno, a mí me contaba a mi prima cando estaba en Venezuela que cando terminaba de actuar que había unha hilera de chicas esperándolo sempre. Es que, la verdad, era un hombre que era muy guapo y todas las chicas se volvían loquiñas por él. Pucho, na fin da década dos 50, regresa de Venezuela cargado con todo engado da música tropical. Reintégrase no seu antigo grupo, Os Trovadores. Esta formación, dirixida por Alfonso Saavedra, é agora unha orquestra de élite que bota todo o inverno actuando nas salas máis importantes de Madrid. O trompetista Manuel Eiroa, compañero de Pucho en Venezuela co Satélites, tamén estaba ali. Lembra o grande éxito do crúner nesas noites de apoteose madrileña. O bolero moruno Sahara. Eu cada vez que cantaba Sahara, unha orquesta grande, a mí se me puña carne de galiña, non? Empezaba o metal na cara. E cando ele se quedaba solo, eu a mí se me puña carne de galiña. E buscando a orquesta, apretaba outra vez, tocaba forte, potencia en voz e outra. Se entraba unha calor que ti mismo tiñes emoción para a trompeta pegarlle máis pulsación a túa voz e outra. Oh,